Casi 5 anos despois do colapso da ponte que temos aquí detrás, a ponte de Barxa, por fin, hai que decir que gracias aquí ao traballo feito polo alcalde, se conseguiu que a ponte se vaya a restaurar, ou máis que restaurar, se vai a demoler esta ponte, se vai a facer unha ponte nova, tamén grazas á colaboración neste caso da Confederación Hidrográfica Miño-Sil, que é a que vai a poñer o 80% do orzamento, o outro 20% tócalle poñelo o Concello do Bolo, e por fin pois os veciños de Barxa e os veciños daqui da zona podrán seguir utilizando esta carretera que era utilizada habitualmente por estes povos do Concello do Bolo para a súa comunicación, sobre todo coa zona da parte baixa do Val de Valdeorras. Hai que decir tamén, e isto é importante, que tanto a Deputación como a Xunta de Galicia, que inicialmente parecía que estaban coa idea de sacar adiante este proxecto, pois estuveron perdendo estes 4 anos e non foron quen de xuntar entre os dous organismos, entre tanto a Xunta de Galicia como a Deputación, xuntar eses 500.000 euros que daquelas máis ou menos era no que estaba tasada a obra da ponte, e ao final, pois en pouco máis dun ano, recordar que aquí o alcalde coas súas xestións foi capaz de desatascar o proxecto e conseguir esa financiación. Polo tanto, pois felicidades, enhoraboa a Alberto e enhoraboa ao Concello do Bolo porque por fin a ponte de Barxa vai a ser restaurada.